Mira, nestas preguntas sempre, é dicir, é moi difícil a resposta, porque eu creo que hasta que che pase, como dicía ao inicio, non, da entrevista, eu creo que hasta que che pase, pois non podes saber realmente o que farías, como reaccionaría o teu corpo, o teu impulso, a túa reacción, como sería? Bueno, é complexo, complexo, Irías, o sea, cumprirías coa túa xornada laboral, supoño, nun principio? Home, eu creo que sí, porque, home, creo que sí. Digo creo porque, repito, nunha situación de 10 millóns de euros 10 millóns de euros dá como para... cambiaría... Adiós, amigos. No, pero co compromiso que teño hoxe, Claro. eu creo que sería incapaz. Lóxicamente cambiache a vida. É inevitable que che vai cambiar moitas cousas. Pero, bueno, dende logo, algunha obra de solidariedade, créeme de corazón, que faría. Estamos grabando, Sí, sí, Isto queda pero... grabado, un pequeno porcentaxe aí, polo menos. Sí, un porcentaxe, dende logo, importante para cambiar moitas cousas. Para que obra, por exemplo? Para que Bueno, causa che motiva? Supoño que haberá un montón, non? Hai unha. Así, sin pensalo. Sí. Pero, dende logo, para facer en Vimianzo unha obra maior e poder conseguir ese fogar residencial que quixéramos e poder, pois, esa veciñanza que coñecemos e ti coñeces persoalmente, ademais, moito mellor que a min, pois poder reducir esa soedade que temos neste municipio e poder darlle un día a día mellor a terceira idade, non? A esa veciñanza que temos soa, que se sinte soa, está soa e que se sinte soa. Pero, dende logo, para min sería unha das cousas que máis feliz me faría, poder, esa xente que vive sola e que aceptara poder vir a ese fogar residencial, digo fogar porque, bueno, fogar ou residencia municipal, que puderamos ter con maior prazas para poder ter ese día a día con unha calidade como se merece.